Bueno, pues foi un partido con altibaixos, donde a verdade é que tivemos moi bons momentos defensivos, con outros non tan bons, e moitas veces incluso pola grande calidade que les teñen, ¿no? Que ainda facendo un bo traballo defensivo, pues recibíamos canasta, e penso que ofensivamente, bueno, estivemos moi ben, non, sobre todo en momentos nos que era clave anotar, cando le recortaban a vantaxe. Agora no final, pois fomos capaces de anotar. Moi ledo pola victoria e polo traballo que fixeron todos os rapaces. Preguntas. O chegar con Santoculos fresco ao final do partido Sí. Sí, estivo ben, Billy, estivo moi ben. O que pasa é que estaban os dous mal, ¿no? Porque Rafa le vai con a lumbalxia dende os últimos tres días e ia forzando bastante. Fai un par de días prácticamente adestrou camiñando, fixo un grande esforzo por estar, porque estaba con bastante dor. E Billy ainda está aí, igual que Durán, le van acarreando ese proceso gripal ou, bueno, non acaban de estar ben, non? E agora Billy, como bichedes, faltando 50 segundos, fundiu, non podía máis, non podía ni respirar, non me pediu o cambio. Pero bueno, os dous estiveron moi ben, estou moi moi ledo por eles dous, porque penso que entenderon moi ben o partido, fixeron un gran traballo de dirección e de traballo defensivo tamén. Sobre esto de cortar fuera de la zona, que es técnica o simulación, que a los entrenadores me parece que os va a traer a maltraer, ¿no? Estas nuevas normas. Hoy tres técnicas a jugadores de nombre. Sí, bueno. El reglamento dice que sales fuera de la pista es técnica y que simulas. Si simulas es técnica, lo que hay que ver es si es simulación y por qué ha salido fuera de la pista. Entonces, pues a lo mejor la decisión es otra. Bueno, lo que tengo claro es que la última de Billy no es simulación en absoluto. Es la lucha por un rebote, se va al suelo. Creo que es un error grande esa técnica. Guancho, ¿o partido en el sentido de que tiráramos, que quisieras que tirares? Bueno. ¿Se ve un poco o como ya estás arrestando? ¿O Sí, o equipo está a traballar ben, estou ledo por eso, porque reflexase nos resultados sobre todo, non? Pero si é certo que nos partidos, pues, tes boas accións e tes outras malas, non? E houve accións moi meritorias defensivamente que eles nos castigaron con triple. Lembro un de Germán, na... Bueno, no aleiro esquerdo, non? Outro de Mumbrú e tal. E logo tamén é certo que cada pequeno erro que cometas, que os temos, lóxicamente, porque un partido de baloncesto, eles fancho pagar. Cando falábamos na previa de ese saber estar que eles teñen, de ese saber xogar, que o demostran cada día, é super difícil, non se despegan nunca dos partidos e están hasta o final, non parecía que podías coller unha grande vantaxe e voltaban con dúas, tres canastas espectaculares, non? A verdade que é un grande equipo e fai máis meritoria todavía a victoria, perdón. Tambén falábamos na previa, lembrate que o Bilbao iba a ser un pouco toda a Raúl López, que é o mesmo Grimao, e apuntabas a Grimao, eu creo que aí os bases do Obradoiro, por aí comezaste a ganar. No, estiveron ben os nosos, pero eles tamén, que un partido como este, que ao final se decanta o millor, se fora voseo, pois os puntos fomos máis merecedores, non? Pero o que é certo é que con este tipo de equipos non te podes relaxar, non? Porque cada dúas accións, tres accións que tiñas malas diante, mellor fallar tiros cómodos, eles inmediatamente contestan, non? E además teñen un grande fondo de armario, teñen moitos xogadores, non? E exixen moitísimo todo o tempo, moitísimo. E agora só falta que salga o sol e un lunes ao sol, non? Un lunes con sonrisa, por lo menos, a entrenar, non? Sí, bueno, nosotros ganemos o perdamos, sempre intentamos sonreír. Al final o que hai que é seguir trabajando, ¿no? Los partidos nos acaban, o las ligas nos acaban al final de la primera vuelta, ¿no? Que me parece que es hoy. Nosotros tenemos que seguir trabajando en esta línea y cada día intentar hacerlo un poquito mejor. Yo creo que ahora mismo estamos en un buen momento, estamos jugando bien, estamos entrenando bien, bueno, y eso se refleja en la pista, pero bueno, creo que el tiempo
para disfrutar y la victoria y celebrarla se acaba esta noche, ¿no? Mañana hay que volver al trabajo, que hay mucho que hacer porque nos queda media liga por delante. ¿Para cuándo se tiene prometido? Sí. Bueno, xa falamos moitas veces de que isto non é o Corte Inglés, non, e non podes ir ali escoller e mercar, non? Hai dous criterios que son os nosos criterios deportivos e persoais, que neso somos moi estrictos, e hai outro que é o económico. Eu, como voto moitas horas aquí, sei que os que están a facer ese traballo están a traballar arreo cada segundo, non paran. Cando chegue, chegará. Mentras non chegue, o equipo este e o que me ten que preocupar, porque sei que o clube está a traballar todo o que pode e máis para reforzar o equipo, pero bueno, somos os que estamos e ata que non haxa ningún novo, pues nada, a seguir traballando que facemos sempre. Tedes posto un prazo, podes esperar a unha copa para que se haya para sí, o prazo non podemos establecer un prazo temporal. O prazo ten que ser cando se cumplan esas tres premisas das que falamos, non? Que técnicamente, que a nivel humano e profesional encontremos ese xogador que queira vir e que entre dentro do noso orzamento. Entón, cando atopemos ese xogador, pois tentaremos fichalo, mentras tanto, pois a seguir traballando. Non estou preocupado porque sei que hai moito traballo detrás nesa búsqueda. Sí, pero non é premio, que un xogador do equipo ten que xogar e agora mesmo é un xogador moi importante para nós e está a traballar arreo e cada cosa que lle pasa a Miki, como levas o terreo personal, como ben sabes, para min é especial, porque é un xogador especial para nós por todo o que fai e o que traballe, a súa labora é moi dura. Entón, todo o que lle saia ben a Miki é moi especial para nós. Si non hai máis preguntas.